O xornalismo segue sendo un sector no que hai máis presenza de homes que de mulleres, e no xénero de opinión esta diferenza faise aínda maior. Por iso é tan importante que se volva a celebrar un foro como As mulleres que opinan son perigosas. Nesta segunda edición o encontro acollerá 15 invitadas moi coñecidas en todo o país polo traballo que fan diariamente co obxectivo de reivindicar o papel das mulleres neste sector. Collimos ao azar durante toda esta semana páxinas de opinión de diarios galegos e de diarios de tirada nacional e siga acontecendo o mesmo. Sí que hai sinaturas de muller nas páxinas de opinión, pero maioritariamente son homes. Entón, era necesaria unha segunda edición de As mulleres que opinan son perigosas? Sí, porque demos pasos no último ano, pero obviamente non chegamos ao que buscamos, que é a igualdade real tamén nos medios de comunicación. Na inauguración deste encontro de mulleres columnistas participaron a presidenta da Deputación e o alcalde da Boavila, que xunto coas xornalistas Diana López e Susana Pedreira analizaron os cambios que se produciron na sociedade grazas ás mulleres que saíron á rúa o último 8 de marzo. O día 8 de marzo de 2018 amosou que estamos moi presentes, moi fortes, que temos claro que esta loita é a única que de verdade merece a pena, porque non só significa que nós, as mulleres, queremos a metade de todo porque é noso, porque nos corresponde, sino que queremos cambiar o mundo. Creo que as mulleres teñen que seguir pa diante con paso firme e os homes que somos conscientes desa situación e que padecemos históricamente e por educación, temos que apoiar, temos que colaborar, temos que permitir que poida salir á luz e que se debata a situación real e que se vaya avanzando para unha sociedade máis democrática, onde a muller teña unha presencia moito máis activa e que represente efectivamente ao máis do 50% da población. A presidenta e o alcalde falaron tamén de temas de actualidade, como o feito de que o autobús do colectivo Hazte Oír, que se dirixe ás feministas como feminazis e que conta co lema Non é violencia de xénero, é violencia doméstica, quera instalarse na Praza de España. Se é posible impedir democráticamente, me entendes, que poidan facer esa bazofia de publicidade, pois facelo, pero eu creo que temos que combatilos democráticamente coas ideas e con cousas como esta que estamos celebrando hoxe aquí, para que a sociedade non sexa, obviamente, non escoite ou non sexa receptiva ante barbaridades que significan o cuaternario da sociedade e da política. Me chama a atención que circule polo país un autobús donde a Hitler se lle poñen pendientes e debaixo pon feminazi e donde se nega a violencia de xénero, 1000 mulleres asasinadas dende que hai enquisas. Este ano levamos máis mulleres asasinadas que semanas do 2019 e que non se tomen medidas inmediatas contra eso que eu considero que é un delito de incitación ao odio, que está no Código Penal. Me chama a atención, verdade? Que esas cousas poidan ocurrir no noso país e que se permitan. Claro, me chama a atención que circulis donde a se lle pon mulleres asasinadas de esas, levamos máis semanas, non se tomen medidas contra eso. Considero que incitación ao odio. As outras afirmacións poidan ocurrir.